O delegado territorial da Xunta en Ourense, Manuel Pardo, visitou esta mañá na cidade de Ourense a farmacia Universal Roig Soler, beneficiario do programa EMEGA de Emprendemento Feminino, que recibiu da Consellería de Política Social e Igualdade unha chega de 17.000 euros destinados á creación dun novo posto de traballo por conta propia e 3 indefinidos por conta allea. Un programa que destina 5 millóns de euros, está hasta o 14 de agosto aberto as achegas de peticións. En Ourense foron a 30 emprendedoras, 375.000 euros. Preténdese estar no 2025, pois, captar máis de 350 proxectos, 850 contratacións, e ten por obxecto, pois, un pouco potenciar o que sería a constitución de emprendemento, tamén o mantemento, a mellora e innovación tecnolóxica e tamén a conciliación. E tamén preténdese, pois, ir a sectores nos cuales son mulleres de máis de 55 anos, sectores masculinizados. O programa EMEGA comprende axudas dirixidas a apoiar a posta en marcha, a mellora e a activación de iniciativas empresariais constituídas por mulleres. Poden aproveitar para facer melloras tanto na farmacia, no que a distribución e acondicionamento da farmacia, como as axudas tecnológicas que poden incorporar gracias a estas axudas. Tamén axuda como muller autónoma na contratación para completar o equipo da farmacia. Tamén beneficiámonos destas axudas.